Aquí a teñen, é a típica enfariñada de Trabada, a que este domingo é superando todas as expectativas na súa primeira festa de Exaltación encheu de xente a localidade mariñá. A verdad é que está sendo un éxito totalmente, como podedes ver, pois temos stands de artesanía, temos as mulleres da Asociación de O Marco da Pena Verde cociñándonos, tamén aos do Club Trabada Futsal servíndonos a bebida e unha excelente demostración de cestería gracias á colaboración da Diputación de Lugo. As tixolas das mulleres rurais da Asociación de Pena Verde encargadas de cociñala non pararon. A receita, a tradicional, como a facían as aboas das aboas. Eu pago a bulto, eu meto ovos, auga, sal e despois fariña, hasta que teña unha masa un pouquiño consistente. Remexer e remexer para que quede no seu punto. Tostadiño, pero non moi tostadiño. Feita, pero doradiña, pero sin ser demasiado tostado tampouco. Os que quixeron probala tiveron que facer cola, pero a espera compensou. Moi buenos, e feito co torrezmiño moito mellor aínda. Ademais están no seu punto. As cociñeiras, perfecto, un 10 valen. Moi bonito, para min. É o primeiro ano, pero estou encantada. Esta nena chegou das primeiras para saborear con tempo o seu prato favorito. É un prato que lle encanta, xa o viu na casa da abuela, lóxicamente, entonces xa se foi acostumbrando a él, e desde pequenichiña é un prato que poden comer desde moi nenos. Entón, bueno, nós aproveitamos un pouco e facémoslo con cebola, que prácticamente non se nota. Entón é unha forma de que os nenos tamén coman algo de verdura que sabemos que lles costa. Semella as migas e os faragullos, pero ten pequenas diferenzas. Unha delas é que incorpora torrezos. De cando era nena, pero facíano de outra forma. Facíase enfariñada como se fora unha filloa gorda. Ahora desta forma non. Un prato de obrigado cumprimento nas mesas das casas trabadenses, polo menos cada semana. Unha vez á semana casi sempre, Sí, é típico de aquí. Meu fillo Manuel está estudiando en Madrid e encantaba a enfariñada. A abuela facía ya todas as semanas unha vez como mínimo. E aprendeu a facela e ahora faina no piso no que está. Que quere cruzar fronteiras. Vemos tamén que aqueles que probaron o noso plato, a enfariñada, pois lles gustou moitísimo e creo que vai a ser pois o punto de inflexión para promocionar a primeira festa gastronómica do noso concello. E converterse nun dos principais reclamos gastronómicos da Mariña.